Depois prenden a escola e un proxecto que nesta administración queremos moitísimo, que valoramos moitísimo, que pretende crear mentes que sexan capaces de construir, que sexan capaces de poñer en marcha proxectos colaborativos onde participa o alumnado dirixidos polas súas mestras e mestres. Ora, somos equipo directivo das Flores de Carballeiro. O mellor da cooperativa é facer os produtos. Cando fomos a vender, esgotáronse todo. Traballamos de maneira colaborativa e cooperativa. Despois de decidir o nome e logotipo, cubrimos unha serie de documentos que asinamos todos os membros da cooperativa. Os principios da nosa cooperativa son respetar as opinións de todos os compañeros para tomar as decisións, colaborar, aprender, ser responsable no traballo e ter unha actitude positiva. Facendo e vendendo cousas na máquina 3D con resina. Por exemplo, estes pendientes navideños, estas ademas navideñas, velas, cuadros, huchas e, por supuesto, reutilizando. Os esperamos aquí, en nuestro próximo mercadillo. Nos están solicitando poner un puesto de venta en el mercado de los jueves en Tuyo. Entonces tenemos que tramitar su solicitud. Hemos destinado un 75% de los beneficios a una obra benéfica.